Mañá venres celebrarase na nosa comunidade o Día da Galiza Mártir, polo que o BNG de Boiro realizará un acto para recordar as víctimas do franquismo. O encontro terá lugar na rotonda 10ª de Vila, ás 8:30 da tarde. Este ano o homenaxeado será Xosé Maceiras Vilasó, mártir do concello de Boiro. O acto do Día da Galiza Mártir aquí en Boiro, que vai a ter lugar mañán, venres 17 de agosto, porque é a data na que asasinaron durante a ditadura a Alexandre Bóveda, o político nacionalista galego. O acto central da Galiza Mártir terá lugar en Pontevedra, pero o BNG de Boiro quixo recordar a importancia de celebrar este día en todas as localidades galegas. Por iso, este ano, Xosé Maceiras Vilasó será o mártir homenaxeado en Boiro. Veciño de Escarabote, con só 21 anos, foi asesinado polo franquismo. En cada localidade hubo tamén xente mártir como Alexandre Bóveda que deron a súa vida pois defendendo os valores cos que hoxe disfrutamos e mañán celebramos precisamente a memoria e honramos a memoria de Xosé Maceiras Vilasó, que, como dicía Carlos, aos 21 anos foi fusilado no cementerio de Boisaca, acusado de cantidad de cousas que non eran verdad. O BNG tamén celebrará actos en homenaxe ás vítimas do franquismo noutras localidades da comarca, como son Ribeira e Pobra.